teníamos que ir a ningún sitio, sino porque está a chover y non é cuestión de que nos mollemos, porque isto non acaba hoxe. É un éxito, xa é a cuarta vez que saímos, e ainda que hoxe somos menos xente que fai 15 días, non é porque a xente non vexa utilidade de manifestarse, sino porque efectivamente a tarde non invita a sair. Pero o importante é que estamos aquí hoxe, non somos tan poucos. Queremos, decimos un par de cousas. Primeiro, na última manifestación, ao acabar, nos anunciamos que ia haber pleno ao día 31, porque era a información que tiñamos. Os plenos sempre se celebran o último luns de cada mes. E o último luns de cada mes, do mes de outubro, era o 31. O día seguinte temos coñecemento que ese pleno quedou posposto para onte que foi 7. Por iso, a prese correndo, colocamos algúns cartéis polo barrio anunciando que a xente non acudirá ao día 31. Logo, obviamente, o pleno quedou posposto para o día 7. Pero, temos que dicirvos, a mellor mirache en algún medio de comunicación, que a nosa solicitude para intervir no pleno non foi aceptada e non se nos permitía comparecer no pleno municipal a pesar de telo solicitado en tempo e forma e non sabemos os motivos. Bueno, o motivo está claro, que non querían escoitar o tema de que lle fóramos a parar a nido autobús porque non lles parece un tema importante. Creo que os aibades. Se pediu falar no pleno e dícesenos que non. Non é que non quixéramos ir, non. Non se nos permitiu a intervención no pleno. Entón, a directiva que valoramos se era conveniente ir onte, o pleno viroxe aquí, e pensamos que o máis importante era estar novamente na rúa e sair novamente en manifestación. En todo caso, onte no pleno debatiuse non pola nosa intervención, senón pola unha moción do grupo da oposición, e bueno, eu non puiden estar presente, pero os compañeros que estiveron presentes no pleno, un par de directivos que se achegaron a Líbano, que parece ser que siguen estudando o tema, que, pero bueno, que les non ven que estén malos servidos. Eu non sei como teñen valor, bueno, vale, hasta outro día. Eu que non sei como teñen valor de dicir que non hai problema. Como poden pensar que dúas liñas son suficientes para cubrir que toda a cidade de Vigo, todo o concello de Vigo, vayamos en autobús ao hospital que está lá entre Beade e Valladares? Como poden ter o valor de dicir que o servizo é suficiente? Eu creo que obviamente non van autobús nin escoitan as demandas veciñais. Ese é realmente o problema. En todo caso, temos que seguir mobilizándonos. Hoxe a tarde, reitero, non acompañou. Nosa idea que temos, e queremos trasladármola hoxe aquí, é acabar coa recollida de asignaturas. Xa temos 3.500, entón o que vos pedimos é que estes días aqueles que teñades algún prego en algún bar, en algún tenda, teñades na casa, que non lo fagades traer a asociación cuberto, se pode ser. E se faltan algunha asignatura non pasa nada. A idea é o martes que ven, de hoxe en 7 días, ás 11 da mañá, presentadas no concello. A ver se podemos chegar ás 4.000 ou as que teñamos, vámonas presentar. Eu creo que as cousas hai que empezarlas e acabalas. Xa temos un número de asignaturas importante. Entón, o martes que ven, ás 11 da mañá, vámonos presentar na lonxa do concello para presentar asignaturas polo rexistro. O que é moi importante que nos acompañedes aquí, os que poidades. Será un acto de 15-20 minutos, non vai ser máis. Vamos a convocar, obviamente, os medios de comunicación. Por lo tanto, non é mesmo que estemos 5 que estemos 15. Reitero, entón, o martes que ven estará día 11 da mañá. E o martes seguinte, volver a sair en manifestación. E a ver se podemos fazer o percorrido completo se o tempo nos acompaña. Outra cousa importante é que a mí me tenía un veciño cando estábamos colocando os cartéis, decía, bueno, pero que hai de malo en poñer un autobús máis? Mal non hai ningún. O problema é que eles non o ven. Se un problema de gastos, que gasten en outras cousas que para, se un debín depender de calquera de nós, saberíamos perfectamente onde recortar gastos que son moitas veces innecesarios e que este goberno ten. E logo outra cousa, o noso alcalde dedícase moito ir á radio, a ir á televisión, e o que vos pediría neses programas onde el fala, el show, que o chamarades e que lle dixerades, mire, que problema ten vostede en que poña un autobús que saia o parta de teis? Cal é o problema? De diñeiro, cal é o problema? Pregúntenle, a ver que responde. Pero que non diga o que está estudando, porque está estudando isto xa desde fai meses. Que dea unha solución, porque para outros temas son ben rápidos. Entón, se queren poñer autobús, depende única e exclusivamente deles. E o problema xa vos teño comentado, non é un problema só de teis. Outros barrios e parroquias teñenos comentado que tamén ven o problema que teñen desde a súa parroquia para desplazarse ate o novo hospital. Pero en todo caso, isto é cuestión de seguir insistindo. E vamos por un exemplo, xa para acabar, moi claro, xa vedes que na Avenida de Galiza están en obras para repoñer a tubaxe do abastecemento de agua. Iso debeuse principalmente
tanta insistencia los vecinos afectados, que algún deles o alguna delas se inundaba inclusive a Caixa, a casa, pero luego la insistencia de esta asociación, que llevamos años saindo continuamente los medios de comunicación, denunciando que era necesario de una vez a reposición de toalla de abastecimiento de agua en la avenida de Galiza, porque ya estábamos cansos de la ruptura. Pues a insistencia, reivindicación, inclusive alguna vez, concentrándonos ahí pocos vecinos, hay que decirlo, en la propia rúa, conseguimos que luego de bastante tiempo, por lo menos ahora esa obra esté ejecutando. Pero no porque dependerá del concello, que está cometiendo el concello, ¿cierto? Sino por la insistencia, por la reivindicación. Entonces, autobús vamos a hacer si seguimos insistiendo y reivindicando. Y para acabar ya, convidarvos a que este sábado, asociación, aparte de reivindicar, también hacemos otras cosas, vamos a hacer un magosto, harina asociación a partir de las 5:30, va a haber castañas de balde y viño a precios populares. Entonces convidamos pues, a todos y a todas a que vos acheguedes este sábado a partir de las 5:30 local de la asociación en que celebredes con nosotros magosto, que no todo va a ser reivindicar, también, pero también pasarlo bien si podemos. Gracias a todos y a todas por la vuestra asistencia. Que vaya a haber un payaso, un clon para los rapaces, se vaya a ver gaitas, digo para aquellos que señalen menos. Y gracias a todos por estar.